desenvolvemento regulamentario que imos levando cada día todos das nosos colaboradores dos restos da Plan Integral de Turismo que nos marca 24 anos pois, a nivel nacional e, sobre todo, pois, el poder chegar máis a la tratar orde do día cos seguintes puntos que son a aprobación da acta de sesión constitutiva do ano 2012. Bueno, imos a poñer pois, as diapositivas para seguir a sesión. A comisión de suxestión e de seguimento e a comisión de informes.